hai un discurso sobre os apegos que ten que ver coa necesidade de usar unha linguaxe que clasifique, que nos sirve para xustificar o patriarcado. Si hai mulleres de apego evitativo, efectivamente, haberás. Hoxe temos pero un discurso público, está ferido, hai que comprendelo, non o presiones, necesitas espazo. Isto é cousas miñas, son pensadas ao chou. É que se lede os comentarios das publicacións, unha dase conta que é un patrón, que é un cliché, que é un número tan grande de homes que non é un problema de apego. Un problema de apego é unha cousa que lle pasa a algunhas persoas, por cousas moi concretas, que non foron quen de traballar. E ti pensas que se xustifica que un home que estivo contigo, dame igual, 6 meses, 1 ano, 3 anos, desaparece, sinte alivio. Sinte alivio porque descomprime, porque os seus medos, porque... En serio, imos normalizar e xustificar ese nivel de insensibilidade no que un home magoa a unha muller. E sinte alivio. Pobriño. Hostia, chaval, vaite mirar. Vaite mirar. Porque sexa o que che pasa, non é normal. Eres cruel. Porque ferida, porque... Pero que, hostia, pasácheslle co coche por riba a un ser humano e foches tomar as cañas. Que ben estou, tío. Leva a tipa aí unhas semanas sen saber de min, non lle contestei, cheguei a bloqueala porque me estaba pedindo explicacións. Que ben me sinto, tío. E ben, o coach, ou a coach, porque o nesgo patriarcal está aí para todo o quisque, e diche que o comprendas, que é normal. Vale, ok. Imos comprender ou imos xustificar, porque, vale, eu comprendo, pero machiño que se vai a mirar, que se vai a mirar, porque non é unha boa persoa, Concha. Vamos a ver, unha boa persoa é unha persoa que activamente exerce bondade. Como vai ser unha boa persoa alguén que fai mal e sinte alivio? Por favor, podémonos centrar. Se estamos falando dun comportamento masculino cara ás mulleres, estamos falando de misoxinia. Se estamos falando de que un home que estaba aí, que te mirabas por el, que te preocupabas, que estabas pendente, colle, desaparece da túa vida, non che contesta, non che dá unha explicación, non responde unha mensaxe, que xa directamente, que ás veces hai que ir a unha linguaxe máis, és ben mal educado, non estás ben rematado, vaite criar. Non, pois agora creamos un discurso que xustifica todo iso e que coloca as mulleres sostendo iso, é dicir, soportando un tipo de violencia moi sutil, emocional, que exerce sobre ti, ou seja, toca unha ferida humana de abandono, de rexeitamento. Poñamos que ese córtex prefrontal está tocado e aquí falamos de inmadurez, vale? Porque cando unha persoa non pode poñerse ao mando co seu córtex prefrontal das súas emocións, falamos de inmadurez. Faltalle unha fervedura para acabar de cocer
o córtex prefrontal. Podemos falar en ditos e máis en linguaxe clínica, porque os ditos tamén eran isto. Era a coach, a túa veciña, Sención, era a túa coach, que che dicía falta unha fervedura no seu córtex prefrontal. Sí? Logo, vamos xustificar e vamos coidar, e aquí volvemos, años atrás, a coidar homes, pero agora no nome dunha madurez que nós temos e eles non. Joder, alguén está collendo estes discursos e centrándose a dicir: quéresme dicir que eu, señora madura, que, por suposto que me traballei, porque que as mulleres temos que traballarnos para empoderarnos, para non sei que. Agora ven o coach a explicarme que teño que coller un home a medio facer. E dá igual que teña 30, 40, 50, 60. O tipo está a medio facer. E eu teño que crialo. Por que é isto? É isto. Eu teño que seguir coidando homes como facía a miña bisaboa, como facía a miña aboa na linguaxe esa de antes. É que son así, é que non valen para nada. Que, por certo, as señoras de antes explicaban moito mellor. Os homes non valen para nada. Hai ata unha copla, que di: arriba pandeiro roto, abaixo manta mollada. Onde estean as mulleres, os homes non valen nada. Xa, claro, pero é que agora traballamos, ganamos o carto, e conducimos, podemos ter cousas ao noso nome, podemos ter, bueno, unha tarxeta de crédito e comprar no Amazon. Cal é daquela a vantaxe de ter un home na túa vida? É que ten uns altos estándares, son mínimos. Se xa non precisamos un macho proveedor, queremos un compañeiro de vida. E un compañeiro de vida quere dicir que se quero ir ao Marineda e aproveitar e estar por ali e comerlle algo, quero que veñas comigo. Ai, que lle quitar liberdade. Bueno, que ibas facer ti? A mi igual, ao Marineda, a Ruada, a un obradoiro de a mi igual do que? Quero que veñas comigo. E isto non son altos estándares, son mínimos. Compañeiros da vida. Porque, machiño, teño que estar ti, tal, pendente. E, ademais, agora, preocuparme do teu apego evitativo, que te leva a terme unhas semanas sin comunicación, pasando ben. Ai, pobriño, porque necesita autorregularse. A ver, chegado aos 30 para arriba, vale, a autorregulación non leva unha semana. A autorregulación a veces pasa, eu funciono así, por dicir, mira, agora non me fales, que estou adobecida disto que pasou. Despois xa che falo eu. E despois é mañá. Ou dali a un pouco. E daquela xa hai un discurso que che di que tes que adaptarte, que tal, que é un inmaduro. É un inmaduro, non faltalle unha fervedura no prefrontal. Non o ten ben feito. Tamén me pregunto, ti, muller, madura, resolta, expelida na vida, que atractivo ten para ti, para min ningún, un home que non ten madurez para falar, que non val nin para falar, nin para ter unha conversa. Para min non ten atractivo ningún. Eu, no momento que fan unha destas, a min desmóntaseme toda a figura que eu tiña daquel home. Eu xa non podo deixar de ver unha crianza. Ainda que sexa doloroso a veces, non?
porque a decepción é unha cousa que doi, é unha cousa que nos fai moito ben, porque desármanos a imaxe que tiñamos da persoa. E deixa de ser atractivo, deixa de ser interesante, e dá, as rapazas novas diránche que dá cringe. É dicir, dache vergoña allea o paisano que che gustaba. Ata certa vergoña de ti mesma de ter estado aí. E a isto chamanlle ser radical, misándrica, non sei que. Home, odio aos homes non teño. Pero crianzas que a colloada xa lles descolga media cuarta, eu na miña vida non os quero.